Tremendos. Vamos continuar agora con unha peza chamada Huracán, así que os da Casa de Paces vinde.
Bueno, quédanos un tema, pero antes deso, gustaríame, pois, máis que nada, decir que é un auténtico orgullo presentaros isto, porque o nivel está altísimo. Temos que decir que temos a sorte de, tanto en Galicia como en Portugal, contar cun nivelazo tanto de mestres como de alumnado, e é unha auténtica pasada. Por iso quero lle dar un aplauso a todos os participantes de hoxe. Tamén comentar que entre as moitas actividades de mañá, unha delas é teremos o obradoiro de Pandeiro, o obradoiro infantil de Pandeiro, ás 5:30. E ainda queda algunha praza. De verdade vos convido a todos a que anotedes aos nenos, porque vai ser chulísimo. Quero dar un saludo, antes de continuar, tamén ao noso técnico de sonido de hoxe, José Luis Pielas, e a Pepe, que fan moitísimo por este tempo. Quero tamén destacar que sería imposible a celebración dun evento como este, tan enriquecedor para os nenos, sen a estreita colaboración entre o Concello, a AMPA e o CEMUS. Por tanto, un aplauso para todos eles. E agora vamos proceder á entrega de diplomas. Polo tanto, quero convidar a todos os profesores a que veñan e participen nesta entrega. Pablo, por favor, Nicolás, Marta. Tamén quero convidar a concelleira do Conservatorio e a algún representante do AMPA. Vale. Vamos comezar por Álvaro Quesada García. Temos unha baixa, pero será entregada. Martín García González. Outra baixa. Bueno, tenéis que entender que a verdade que creo que todos os que participamos os aquí tivemos baixas, porque é un mes complicado, os exámenes, as excursións, pero bueno, ainda outro aplauso para os que sí que viñeron máis. Lucía Castro Martínez. Aí temos a gracia. Seguimos con Xian Campos Rodríguez. Pablo Cid Yoga. Jorge Isaac González Quiroz. Nicolás Rodríguez Aval. Isaac Armando Hortas Arias. Nadir Arís Casas. Alicia Estévez Montes. Emma Gallego Costa. Sabela Teijido Morel. Sabela, non responde. Yanira Barral Rodríguez. Álvaro Méndez Vidal. Tiago Neira Quiñones. Óscar Comesaña Pérez. Pablo Fernández Rodríguez. Tomás García Vieira. Afonso Alegre Pesa.
Pablo González Morgade. Alma Salgado Padrón. Ansu Domínguez Esteve. Alex Álvarez Losada. Saúl Salgueiro Rodríguez. Carlos García López. Soda. E este diploma é o último que queda, vou non entregar eu, porque, bueno, tive a sorte de compartir uns anos no conservatorio con ele, vino medrar e vino crecer, sobre todo porque é máis grande que a min, e ademais vino mellorar como mellorou e como está tocando, é un auténtico placer para min darlle o diploma a Manuel Fernández Rodríguez. Daniela Simoes Rodríguez. Moitas gracias a estes pedazos de mestres, un orgullo. Nada, agora vamos tocar a última peza, percusionistas, Leo, Alex. E vamos tocar a última peza, espero que disfrute o domingo, tedes aí, bueno, perdón, mañá, tedes aí todo o que se vai facer, e por favor, vide, disfrutar e colaborar. E nada máis, para rematar, que despois deste último tema, teremos uns pinchos, grazas ao Concello AMPA, temos aí uns pinchos, así que por favor, disfrutareos. Moitas gracias.
Bueno, antes de irnos os pinchos, por favor, todos os mestres e todos os que participasen, vamos a poñer todos no escenario, poñed a vosa cara máis bonita e veña, un recordo moi bonito.